Manuel Quintáns, co seu talento e paixón pola escrita, iluminou camiños de reflexión e inspiración, facendo eco dos anhelos e aspiracións do noso pobo. A través das súas obras atemporais, continúa vivindo nos corazóns sementes da nosa xente. Bueno, meu pai falaba sempre con moito cariño da súa etapa universitaria e do tempo que pasou traballando na biblioteca con Daría Vilariño. O seminario foi a forma que el atopou de unha persoa dunha familia con poucos recursos de acceder a unha formación académica que non podería acceder desde logo desde Santa Comba naquel momento. El falaba moito, moitísimo, gustaballe moito explicarse, nunca podería el tampouco resumir nunha frase a súa vida. O que si sei é que de todo o traballo que fixo e desenvolveu ao longo da súa vida, eu creo que do que máis orgulloso estaba era da súa tarea docente. Vese que el aquí, cando estivo estudiando, pois se quedou moi enganchado do que Compostela era daquela. El tiña unha auténtica pasión polos libros, polo papel impreso, e podía pasar horas recorrendo todas as librerías de Santiago. Librerías de Bello, librerías de Novo, esas librerías nas que entrabas e botabas toda a tarde falando co libreiro e mirando que libros chegaban, que libros había. Eso era o seu mundo e aquí, desde logo, encontrou. Meu pai sempre atopou acomodo, bo acomodo, en todos os sitios onde viviu. En Santiago, claro, aí pasou a maior parte da súa vida e tamén escolleu os seus sitios, os seus espacios e encontrouse sempre moi ben. Foi o seu fogar os últimos 50 anos.